Ola, nenos e nenas do cole de Caión. Hoxe traio-vos unha manualidade de Pascua que imos a facer empregando rolos de papel higiénico. 3 rolos. O primeiro será unir estes globos de papel higiénico coa axuda dun celo. 2 deles ímolos a aplastar a metal, contorneando ben esas dobleces, porque van a ser as orellas dos nosos coelliños. E esta parte redonda vai ser a cara. Coa axuda do celo e dun adulto, pois sujetamos estas 3 partes. É un pouco complicado, vale? Por iso vos digo que precisades axuda. Axudámonos dos dedos para sujetar as orelliñas e imos dando volta a todo o celo. Así. Así e así. Outro poquinho máis de celo polo outro lado. Axudando os dos dedos, vamos sujetando e dándolle voltiña. Non vos preocupedes se non queda moi resistente co celo, porque despois vámonos poder axudar dos nosos dediños para sujetar o coelliño. Temos que quedar algo como así. As 2 orellas e a cara redondiña. E agora só nos queda mollar moito en témpera blanca unha das partes, un dos contornos, e estampar como 3 ou 4 coellos nun folio de cor, para que se vexa ben o branquiño dos coellos. Como vos dixen, agora podémoslo agarrar perfectamente, ainda que o celo non aguantara moito. Vamos facer un por aquí, un coelliño por aí, outro coelliño por aquí, un máis por aquí arriba. Eu penso que con 3 serían suficientes. Seguinte paso, imoslle facer unha nariciña e uns bigotiños. A estes collos tan simpáticos, incluso lle podemos poñer dentes e uns olliños. Mirad que chulada. E cada un podemos poñer olliños diferentes. Eu fixen así. Un máis toliño, un con 2 dentiños e un sonriente. Agora podemos facer con témpera verde e ca axuda dun pincel un pouquiño de herba para que se agochen estes coelliños. Así, a pincelada. Porque, como ben sabedes, os coelliños, agora na primavera, xa saen de invernar das súas madrigueiras. Son eles que se encargan de traer os ovos de Pascua. E xa para rematar, coa axuda dun rotulador, podemos poñer un título esta manualidade, como por exemplo Feliz Pascua. E mirad en que pouquiño tempo nos acaba de quedar unha manualidade ben lucida.
Espero que disfrutedes moito facendo en familia. Un besiño.